a nosa opinión. E a OMS, que tal, tú, Vío, como estás? Moi boas? Moi boas, que tal? A OMS tamén ten a súa opinión, pero cada día vai variando. Que agora pola mañá víamos que decían que os confinamentos non deberían ser a principal ferramenta contra a COVID. Que opinades vos os científicos? Bueno, a OMS está cambiando as súas declaracións con respecto a moitas temáticas. Tamén sabedes que estes días tamén está a debate o tema dos aerosóis, se transmiten ou non transmiten, non? A OMS tamén ten a súa propia opinión. Con respecto a isto, o que parece que máis ben unha cuestión, un pronunciamento de cara a evitar cuestións relacionadas con desigualdades sociais. É dicir, non é tanto unha cuestión de tipo sanitario, unha opinión, unha idea de tipo sanitaria, sino que parece máis ben que responde a unha cuestión social. A OMS o que está dicindo é que os confinamentos hai que tratar de non aplicalos á lixeira porque hai unha serie de desigualdades sociais que se poden producir. Non está dicindo que non sexa solución para frear a COVID. O que pasa que tal, profesor? Boas tardes. Boas tardes, Marcelo. Estas informacións contradictorias, estas mensaxes contradictorias, agora din unha cousa e logo din a contraria, non? Flaco favor lle está facendo a todo este armamento que estamos utilizando contra a COVID-19, non? Eu non sei se aí deberían ter un poquinho de control, tanto a OMS como a comunidade científica en xeral. O sea, poñerse de acordo, unificar criterios e enviar unha única mensaxe, porque senón é que nos volvemos tolos. Sí, é certo que soe haber unha única mensaxe normalmente por parte da OMS. De feito, calquera pode acceder á página web e ter a información sobre a mesa, non? O que ocorre é que moitas veces somos nosos que igual distribuímos ou damos a entender erróneamente algúns aspectos que a OMS trata de comunicar. O cal non quere decir que a OMS estea no correcto. Bueno, é dicir, hai algúns aspectos da OMS que moitos científicos están en desacordo con eles. O tema dos aerosóis, ao final vai ter razón Trump con isto da OMS. Por certo, está curado, di. Eso din, ¿no? Que está curado, que leva despois de 10 días que sin febrícula e sin... Bueno, pois estará curado, quer decir, o que seguramente... O caso de Trump non é un caso diferente ao de moitos outros persoas que padeciron o COVID. Hai unha etapa na cal, pois, soese cursar con altas temperaturas e con bueno, pois, unha serie de cuestións de dores, dor xeral, tos seca, un período no cal o virus se está reproducindo, está aí latente reproducíndose, e despois dese tempo baixa o sistema respiratorio e, tras un tempo, pois acaba desaparecendo esa replicación viral. Entonces, ele está curado. Se ele non está, que se supón que ten acceso a todos os últimos tratamentos e tecnoloxías que non... Dice que el probou de todos, canto tratamento había, pasou polo corpo de Trump. Diríamos que lle iba mellor ou peor, pero claro, o presidente de Estados Unidos debería ter un acceso un pouco maior que o resto da ciudadanía normal. Seguramente unha fase secundaria ainda se ve no Twitter de vez en cando dele, pero creo que na Casa Blanca pasaron moi mal agochándole todas as botellas de lixivia, porque se botaba elas. Sabemos algo do tratamento que lle aplicaron? Bueno, a verdade é que os tratamentos que seguramente recibiu foron, é dicir, non hai un tratamento milagre para isto, quer dicir, milagroso, son os tratamentos básicos que para calmar a sintomatoloxía. Sabemos que unha vacina non hai, a vacina sirve para evitar que te infectes, ou, bueno, unha vez que te infectes para evitar precisamente que esa enfermidade vaya máis, e despois os tratamentos que temos hoxe en día son para frear a sintomatoloxía, non hai un tratamento en sí mismo para curar a COVID. E iso que lemos aí de anticorpos monoclonais que ao parecer lle aplicaron a él, que ten que ver? É algo novidoso ou xa estaba nos tratamentos antes? É dicir, esta é unha cuestión que xa se ven debatindo desde hai tempo. É dicir, unha vez que unha persoa pasa o COVID, vos sabedes que o noso sistema inmunolóxico responde e produce anticorpos, de acordo? Algo que se comezou, por exemplo, se utilizou con doentes de ébola antes de que houbera unha vacina para ébola, ou calquer tipo de tratamento, o que se facía normalmente en momentos de crise na cal non hai forma, non hai ningún tratamento en concreto, o que se fai é que se toman precisamente eses anticorpos de persoas que xa pasaron o COVID e que se poden aplicar ás persoas que están padecendo. Se viu que, según que casos, pode ser beneficioso e pode chegar a curar a unha persoa. No caso concreto de Trump, non sei exactamente que tipo de tratamentos levou, pero, bueno, isto
estou completamente seguro de que comenzarían polos máis básicos e no caso de que se lles fora o tema das mans podían empregar calquer outro tipo de cosas, incluídos estes anticorpos dos que les falades. Estás escoitando moito últimamente o termo COVID persistente, non? Vamos a aclarar un poquinho isto porque chama a atención, parece ser que son síntomas que perduran canto tempo? Sí, a ver, o tema da COVID persistente, é dicir, o virus está durante un tempo no noso organismo, non? As persoas que superan a enfermidade, pois o virus deixa de replicar, o virus, digamos, que desaparece do organismo. Sin embargo, a sintomatoloxía, algunha parte desa sintomatoloxía que teñen os doentes con COVID pode persistir no tempo. É dicir, pois hai unha serie de cuestións relacionadas, por exemplo, co sistema respiratorio, complicacións respiratorias que podan persistir durante o tempo. Non están moi claras as causas, nin hai un tratamento concreto para isto, mas que simplemente os que xa se coñecen aplicados a calquer outra enfermidade que dea lugar a sintomatoloxías similares. Entón, bueno, pois nada, simplemente hai que saber que un 10% dos pacientes aproximadamente teñen pasan por esta cuestión, e sabemos que un período máis ou menos curto ou a medio prazo pois van a ter este tipo de sintomatoloxía que vai a persistir. Un de cada 10, acabas de decir, dos que pasaron a COVID teñen esta COVID persistente, e ese é o caso do noso seguinte protagonista, que é Judith Pedreira. Que tal, moi boas, Judith? Boas tardes. Ti tamén eche familiar o termo de COVID persistente do que falábamos aquí? Sí, por desgracia, pois parece que secuelas pois quedaron. Cando te infectaches, e sobre todo, que anos tes? Que pareces así moi nova. 21. 21 anos. E cando te infectaches da COVID? Cando colliches o virus? A comezos de setembro. En setembro. E cando quedaches libre do virus? Cando che deron unha PCR negativa? É que non me realizaron unha segunda PCR para darme a alta. Non te eches a negativa. Tu eches a alta en que data, para facernos máis ou menos unha cronoloxía? Perdón? Digo, a alta, cando a ti veches, para ter así máis ou menos unha cronoloxía? O día 23. 23 de setembro estás de alta. E pasa unha semana logo dese 23 de setembro e sigues tendo síntomas? Sí, bueno, o da falta de aire, pois foi ao rematar a cuarentena, pois notaba como que non chegaba ben a bocanada de aire. Polo equipo, a través do equipo, faceronme a proba serolóxica de sangue para poder, pois, entrar co grupo. Do equipo, porque ti xogas nun equipo de fútbol sala, creo, non? Sí, no Ourense Vialia. Sí, señor, bueno, pois hai que vaya ben esta tempada. E foi logo dun adestramento, logo, digamos, dunha práctica de exercicio físico, onde notaches ti que che faltaba máis o aire. No día a día, digamos, que non chegaches a notar eso, ou tamén? No, tamén. Como que un exemplo é, pois, agora sentada, pois a veces teño que dar, pois, unha bocanada de aire profundo para poder encher ben os pulmóns e poder coller ben o aire. Que tal, Judith? Boas tardes. Boas tardes. Supoño que despois de pasar a enfermedade, cando che dan a alta, cando che din que xa superache a proba, non? Supoño que darías por feito que estabas curada, pero non, resulta que siguen aí os síntomas ata o extremo de precisar dun respirador. Contanos. Sí, bueno, como comentei antes, pois é a falta de aire, e outro día, pois no partido, foi cando máis o notei, case non podía respirar, bueno, no hospital, pois deronme un inhalador para cando me note moi fatigada e, sobre todo, para antes da práctica de exercicio físico. O deporte. Isto é máis común do que pensamos, profesor Tubío, que rapaces tan novos e rapazas tan novas vexan esas secuelas, non sei. Non é común. O que pasa é que, bueno, sabedes que hai un rango de variabilidade bastante grande co tema da COVID, e, bueno, nosos casos que estamos vendo son precisamente casos escollidos, casos nos cales está ocorrendo isto, pero na meirande parte dos casos non é o que soe pasar, Non é. Oye, como se presenta a temporada? Estás correndo menos, digo, ahora procuras presionar menos no ataque para ir un pouco máis liberada, ou como enfocas a nova actividade deportiva agora, logo da COVID? Bueno, é unha tempada típica, non? Comezamos a adestrar en setembro, a min, pois, pilloume na metade da cuarentena, só puiden estar co meu equipo unha semana,
e despois pois pasoume isto. Entón, pois para min está sendo bastante difícil e non che podo decir o que vai vir porque nin eu o sei. Eso ninguén o sabe. Home, pero sí que volves a estar como de pretemporada, non? Tes tamén agora outro reto que superar a nivel físico que este. Non sei se a parte do inhalador e do respirador se che deron algún, non sei se dieta ou complexos vitamínicos ou algo para poder sobrelevar, digamos, esas secuelas o mellor posible. Sí, vitaminas. Vitaminas? Para fortalecer a vitamina D, que ao parecer pois non a tiña nos niveis que deberían estar. E volvendo aos síntomas, Judith, que che din os médicos? Canto pode durar isto máis ou menos? Meses, anos, algo che explicarán, non? Ou non che din nada? Dixéronme que ao ser algo novo, tampouco eles sabían canto tempo ia perdurar. Dixéronme que pois tiñan pacientes que aos 3 meses desapareceulle a falta de aire, pacientes pois que superaron o COVID en abril e a día de hoxe pois siguen igual. E Ourense, como está? Como estás vivindo a situación nestes momentos? Contanos, é moi complicado? Bueno, levádelo con certa normalidade, entre aspas. Contanos. Sí, a ver, é algo pois novo, algo que hai que pasar e o galla pois non vai a máis e non haxa complicacións. Esperemos que sí, que a cousa vaya mellorando, ainda que as cifras aí o vemos, pois non son as mellores que desaxábamos, pero a ver se día a día a cousa vai mellorando. Que vaya moi ben nesta nova temporada e nada, graciñas, Judith, por enterno quen anda aí, unha apertiña. Grazas a vos. Que víamos aí os datos, profesor Tubío. Curioso, non? Unha persoa nova que ademais fai exercicio físico, xoga ao fútbol con certa frecuencia. É moi difícil de entender todo isto. Sí, bueno, o COVID, a verdade é que nos está abraiando con moitas cousas, esta é unha delas, non? A gran disparidade de efectos que pode ter na poboación, non? Sí que nos datos vemos máis contagios agora cada vez máis en xente nova. Bueno, a verdade é que a xente nova, neste caso, son os que teñen unha, digamos, probabilidade máis baixa de desenvolver casos graves de COVID, pero ninguén os libra de ter o COVID. Agora que estamos moito máis preparados, esas PCRs están facendo con moito maior número, é normal que teñamos máis información, esteamos vendo que hai xente nova que tamén se contaxe, pero isto xa sabíamos. Pero ese cambio de perfil, profesor, supoño que terá relación, non sei, co comportamento da xente nova, ao mellor, non? Porque non deixamos de ver vídeos, imaxes de xente nova, de festa, como se non pasara nada. Parece que custa moito traballo concienciarse, non? Terá relación, supoño, unha cousa coa outra, verá unha causa-efecto. Sí, é dicir, desde logo, xente que, si se fan reunións de xóvenes como todos temos visto, por exemplo, en Salamanca, na Praza Maior de Salamanca, outro día había unhas fotografías que eran impresionantes, vendo vídeos tamén, non? Isto na Rúa Ganivete, en Granada, unha zona de copas por antonomasia de Granada, e si, as imaxes non son as que nos gustaría ver a priori. Sin ánimo de criminalizar a xente nova, porque se contaxe tanto a xente nova como a xente máis maior, o tema é imprudencia, pode ser imprudente con 20 anos, con 40 ou con 60. De feito, bueno, veremos máis adiante as imaxes, non sei se vistes pola mañá, unha imaxe moi curiosa, onde unha nena lle dicía ao seu pai, pon ben a máscara. Que pasa? Que esa nena era princesa e o pai era o rei. Veremos un poquinho máis adiante, pero tamén nos diga que a veces a xente nova está máis concienciada do que pensamos moitas veces. Non pasa o mesmo con algún doutor, vistes, estuveches en Twitter últimamente, que tienes bastante activo en Twitter? Sí. Sonache o doutor Spiriman, este de Marras? Sí, claro. Sí, temos os tweets del, para poñer en contexto a xente que ainda non... Podémolo contar. Este é un doutor que, bueno, puxes a falar sobre o cancro e máis ou menos viña a decir así como que de cancro curábase quen quería, como que dependía máis dunha creencia, de ter unha fe interna que do propio tratamento. Hai xente morrendo de cancro cada día neste país. Que o diga un médico, choca. Bueno, isto responde seguramente a frustración, ¿no? A frustración que este doutor, digamos, de curarse frente a unha enfermidade coa cal en algúns casos todavía non hai cura, pero hai que cambiar
a nosa perspectiva do que é o cancro. É dicir, o cancro non é ese fantasma que había no pasado, incurable, non. É dicir, hai que cambiar moitas cousas con respecto ao cancro. O cancro se pode curar. Hai moitos tipos de cancro, como o cancro de mama, que se colle a tempo se pode curar no 100% dos casos. Sí, é dicir, este comentario que fixo o doutor, pois, realmente non responde a ningún criterio científico, é dicir, ninguén se vai a curar de cancro polo feito simplemente de que teña unha actitude máis positiva fronte á enfermidade. Sí que é certo que unha actitude positiva fronte á enfermidade te axuda a levar as cousas moito mellor, pero o cancro é unha enfermidade xenética, de base xenética, e non se cura simplemente por ter un pensamento positivo. ¿No? Pero eu volvo ao de antes, non? Que habería que pensar un pouquiño que se di, sobre todo, tendo en conta que no di, porque non é o mesmo que estas declaracións, este comentario, as escoitemos na taberna con todos os respectos, a que o diga un doutor, porque se lle damos a volta á frase, ven sendo o mesmo que se dixera que de cancro morre quen quere. Bueno, hai moitos exemplos, Trump é un deles, é un dos primeiros que fai comentarios probablemente moi pouco atinados, ¿no? Pero sí, bueno, quero pensar que responde seguramente a un momento de frustración, de unha opinión, porque, se non recordo mal, tamén está enfermo de cancro, ¿no? Creo que sí, creo que tamén está enfermo. Entón, bueno, igual responde a supoño que a pues esa frustración que sientes nun momento, e mellor os desesos de quererte curar, ou non sei, quero pensar que é máis isto que un... Mira, non falemos de frustracións, porque tamén o cancro hoxe ven acompañado dunha pequena boa nova, polo menos duns parabéns que me gustaría tamén darche, porque creo que esa investigación que vos liderades sigue tendo recoñecementos, e creo que a revista Science di que aí tú e os seus rapaces van polo bo camiño, non? Algo así. Bueno, isto foi consecuencia dunha colaboración, non é un traballo do noso grupo de investigación, nos mantémonos activos en moitas liñas, e non damos abasto con todas elas, entón moitas delas son colaboracións científicas. Esta foi unha colaboración cun grupo de Cambridge, de un colaborador noso que se chama Íñigo Martín Corena, que ademais tamén, bueno, é de España, pero traballa en Reino Unido. Bueno, en ese estudo que fixemos foi indagar sobre as orixes do cancro, ¿no? Porque un exemplo moi concreto que vos vou a poñer, si colledes, ademais é varón 40 anos, se me colledes a mí, varón blanco 40 anos, se colledes a miña pel, veredes que en aproximadamente o 40% da miña pel xa se atopan as mutacións propias do cancro. Sin embargo, non estou desenvolvendo cancro de pel, ¿no? Eso porque, bueno, pois hai unha serie de cuestións moi interesantes acerca do orixe do cancro que temos que averiguar para comprender mellor cales son os procesos, mecanismos que levan a aparición de un cancro, ¿no? En este traballo en concreto, o que fixemos foi estudar tecidos normais do que ven sendo a vexiga, ¿no? A parede que tapiza internamente a vexiga é un órgano moi interesante porque está en contacto con tóxicos, ¿no? da urina, además as células viven moito tempo, as células que recubren a parede interna da vexiga. Por tanto, son células que viven moito tempo, que en contacto con esa urina están recibindo ou están mutando ese material xenético desas células continuamente, ¿no? Entón, é un tecido que nos interesaba moito saber que é o que pasaba, ¿no? Para poderlo poñer en relación ás orixes do cancro, ¿no? Eu quedo con ese dato que acabas de dar, se o pillamos a tempo, cancro de mama curable o 100%. Sí, 100%. Prácticamente o 100% dos casos de cancro de mama se poden curar se collen a tempo. En outros cancros, outros tipos de cancro, nestes momentos, cal é o que máis nos debería preocupar e que grandes avances hai, sobre todo, pensando na cantidade de persoas que nos podan estar vendo e que estean padecendo un cancro nestes momentos? Aquí a cuestión é unha cousa na que vou facer fincapé, porque é moi importante. Cada vez que teño oportunidade o fago, non hai moito tempo, no mes de marzo ou abril, puden falar tamén co presidente Feijóo sobre isto, me emperazou a volver a ter unha conversa sobre este tema máis tarde. A inversión que hai que facer en investigación do cancro é moi importante. Se hoxe en día somos capaces de curar aproximadamente un 40-45% dos cancros, duplicando a investigación en cancro, poderíamos chegar a curar o 70% dos cancros. O 70%. O que pasa é que non se está incrementando, por lo menos desde as institucións públicas non se está incrementando o investimento en
en investigación do cancro. Tamén pode ser un dano colateral tamén da COVID, non? Está levando moitos fondos, é o máis urxente, quizás tamén sexa máis importante, non sei, non son científico, non son médico, pero sí que está levando moitos fondos que igual se podían repartir no cancro, que é unha lacra que nos leva azotando. A cuestión é que o cancro produce moitas máis mortes, pero a COVID é un problema que temos agora que está causando estragos económicos moi importantes, non? O cal non quere dicir que o cancro non o produza, tamén o produce, pero agora mesmo a COVID-19 pode paralizar un país completamente, que é algo que o cancro non está facendo. Un país ou o mundo, incluso se me apurades. Hai un amigo do programa que está, paralizado, está confinado, pobre, sonalle seguro, Joan Pons, ese voluntario da vacina de Oxford que daba positivo a semana pasada, falábamos con el no programa, queremos saber un pouco como lle vai, como leva o confinamento. Pero antes tú quero que escoites o que nos dixo el mesmo o que nos contaba o noso compañeiro. Bueno, xa que estamos preparados todos para comer, tamén con Yolanda e con Inma, atacamos agora rapidamente a comida, pero comida, por certo, que é que comemos? Estou me fixando, que é que comemos hoxe ao mediodía aquí no plató? Eu comín este xamón asado. Eu avísovos que estou sen xantar. Non comiche nada? Non, eu traballei esta noite, almorcei antes de vir pa aquí e isto agora... Pois mira, podes botar se queres un pouco, a non ser que tu vídeo toque a corneta esa que estamos facendo algo mal. Pero antes, volvendo o de Joan, claro, non sabemos, nin el tampouco sabe, se leva placebo ou se leva vacina. Se dá positivo, ten que ser forzosamente placebo, porque en teoría se inxectan a vacina non debería estar positivo, non? A ver, hai moita confidencialidade nos datos destas vacinas, non? É un proceso, ademais, moi riguroso, relativamente longo, que vai pasando por varias fases. Na fase na que estamos agora, que é na fase 3 deste estudo, deste ensaio clínico, as persoas que reciben, que van a ser miles de persoas que reciben a vacina, non saben se están recibindo vacina ou están recibindo placebo. Nin sequera as persoas que están proporcionando ese tratamento ou esa vacina saben o que lle están dando. Polo tanto, que esta persoa agora desenvolvese, teña a sintomatoloxía da COVID-19, que se infectara co virus, a priori apunta que probablemente levou o placebo, pero tamén pode ser que levara a vacina, que esa vacina non fora efectiva por X motivos, que o mellor a dose, por exemplo, non fora aceitada. Entón, é dicir, isto haberá que estudialo e os responsables deste estudo terán que averiguar que o que pasou. Pero a todas a priori parece que o que levou foi o placebo, claro. Bueno, pues falaremos logo un pouco máis adiante con Joan, a ver como lleva el no seu confinamento, como está de saúde, pero antes, o que falábamos un pouco entre todos, que é unha dúbida que creo que temos todos e cada un de nós, nesta ponta habrá moita xente na casa compartindo con familiares, con curmáns, estámoslo facendo ben, estamos xa ben sentados á mesa tú vío ou non? Pois xa estaba mal, É que esta comida tiñase que facer na terraza, porque é preferible que se fagan as comidas ao aire libre. Está chovendo en Orbes. Pero xa é un bo consello, non? Se podemos, na medida do posible, se se pode facer o aire libre, mellor. Ainda que sexa con bufanda, abrigo, e se temos algo coberto, Marcial, mellor o aire libre. Aquí temos o teito moi alto, pero non sei se iso influe ou non. Pero non sempre se pode. Se se pode, claro, o ideal é o aire libre, pero cando non se pode, hai que facer a celebración no interior. Sobre todo que haxan a ventilación, non? Logo, outra cosa que estamos facendo mal é que deberíamos estar coa máscara posta. Por que? Xa coa máscara posta todo o tempo. É dicir, a máscara hai que retirala no momento no cal te sirven a comida ou, que vayas a tomar, a beber ou que sexa, e volvela a poñer no momento que remates. E cando vayas a pagar esa comida ou que sexa, levala sempre posta. Pero agora mesmo que estamos falando entre nós, aínda que estemos máis ou menos respectando o distanciamento de seguridade de 1,5 metro, máis ou menos, deberíamos ter a máscara posta. Bueno, que hai moita xente que non o fai. Eu teño visto, por exemplo, nos restaurantes. Hai xente que chega á mesa e saca a máscara. Non costa nada esperar a que veña o camareiro, que che tome nota, que volva, que che trae comida, e cando che trae comida, sacala. Debería ser o que deberíamos facer todos, non? Exacto. Ademais, mira, estamos bastante ben situados, porque normalmente tamén o que se recomenda é que ninguén se sente un enfrente do outro, sino que se sitúen na diagonal, non? Como se fora así en zigzag, non? Sí, entón, neste caso, estamos bastante ben, porque ningún estamos mirando directamente cara ao outro, non? Ou, ao menos, que non se xa unha distancia inferior a 2 metros, non? Ou 1,5 metro, 2 metros. E logo, falando da máscara, que facemos con ela cando a quitamos? Porque hai algún, digo xo, porque o vin, que pon enriba da mesa. Bueno, eu fixeno peor ainda, profesor, pero eu fixeno un poquinho para ejemplarizar cousas que non se deben facer, pero eu coido que tela debaixo do plato
Non é boa idea, non? Non, non é boa idea. É que non tiña aquí agora mesmo ningún lugar onde guardala, pero isto o normal é quitala e que facemos con ela? O normal é levar un pequeno sobre con vos ou un pequeno portamáscaras, hai portamáscaras agora para meter a máscara dentro sin máis, eso é o ideal. Se nese momento non tedes nada a man, pois bueno, pois igual unha servilleta ou que sea onde podedes poñer dentro podría servir. Pero bueno, sempre vai ser eso máis higiénico que facelo debaixo do prato. O sea, poñelo dentro da servilleta, obviamente unha servilleta que non imos empregar, deixámola aí a máscara dentro, no caso de que non teñamos, pois eso, un portamáscara ou un sobre onde poder metela con todas as medidas de seguridade. Yolanda, pois xa está mellor que debaixo do prato. Yolanda, porque mira, eu son de peto, Marcial encima da mesa, Inma debaixo do... Alguén nesta mesa aparte tuyo pode dar exemplo? Ti seguro que das portamáscaras, aquí sí? Eu son de informe médico e non levo máscara, entón, que facemos? A vivir, cada un de seu pai de sueño. Como nas familias temos un poquinho de todo, Tubio, porque efectivamente en todas as familias pois hai de todo. Ben, Marcial, vai votando. Empezaríamos a comer, que aquí o que máis fame ten agora mesmo. Deixeme preguntarlle unha cousa. As persoas que non levamos máscara porque temos un problema de saúde, sí que debemos ser moi escrupulosos ou moi estrictos ou mellor a hora de manter esas distancias de seguridade, non? Sí, o distanciamento é fundamental. Vamos a ver, ainda que están cambiando os criterios continuamente, a OMS de feito era está piques tamén de cambiálo, sabedes que unha forma de transmisión do virus da COVID é a través das gotículas, de cando falamos, das pequenas gotiñas que cuspimos sin querer ou falar. Eso, pois, fixeronse unhas estimas e cae en torno a 1 metro, 2 metros de distancia. Polo tanto, mantendo ese distanciamento de seguridade de 1,5 metros, pois podría ser suficiente. Pasa con o tema aerosóis, supercontaxiadores, esas distancias van seguir operativas 3 meses máis, porque isto do 1,5 metros non sei se vamos tamén acabará recuando e... Bueno, é que cada vez, como digo, coñecemos máis sobre virus e sí que hai unha idea transmitida polos científicos que está que de momento non está recoñecida absolutamente pola OMS, que é o tema dos aerosóis. Sabedes que cando respiramos, vos vedes moitas veces co fume do tabaco. O fume do tabaco, ao fin e ao cabo, compórtase como un aerosol. Vos vedes o fume por onde está. Pois iso pasa un pouco co que nos respiramos. Cando exhalamos, pois o que exhalamos fai un pouco o mismo, ese efecto de aerosol. Neses aerosóis hai pequenas microscópicas gotas que poden levar o virus consigo, e polo tanto sábese que eso pode chegar a infectar a diferentes persoas. Isto non é unha das cuestións que tiña nas que pensara a OMS ou que tiña a OMS reconocida como tal. Simplemente recoñecía esas gotículas que cuspimos cando falamos, pero os aerosóis tamén se sabe, está demostrado que poden transmitir o virus da COVID. Por lo tanto, esos aerosóis, por moita máscara que levemos, moitas veces colas igualmente, porque sabedes que polos buraquiños que leva a máscara pode sair igualmente o aire. Entón, bueno, sí, en todo caso, as máscaras protéxenos, non todo o que quixéramos, pero protéxenos. Vale, cando comemos, doutor? Porque isto meteu unha fame negra, que se non comemos nada, espera, que antes de comer hai que lavar as mans. Que facemos? Lavamos as mans no baño con xabón e auga quente ou temos que ter tamén o hidroalcohol na mesa? Eu penso que é mellor que procurades non ir aos baños públicos a poder ser. Se estamos na casa... Si é inevitable, pero é preferible, porque sabedes que unha das formas tamén de contagio é cando visitamos o váter, ou cando visitamos, entón é importante tratar de evitalo. Temos el hidroalcohólico enriba da mesa, nos fixemos un pequeno experimento, aquí amosámoslo antes do verán, aquí mismo, no cal se veía que o gel hidroalcohólico era perfectamente funcional e eficaz para poder eliminar xérmenes que poda haber nas mans, non é necesario ir a lavar as mans con sabón, podese facer con geles hidroalcohólicos perfectamente. E listo, estaría. Vale, cando se come aquí? Queda algo máis? Pois lavar as mans, veña, pasa con gel hidroalcohólico. Falando de comer, non sei se é outra cosa que facemos mal. Esta distancia que a comida, se non temos a máscara, estamos falando, eses aerosóis poden ir precisamente a comida. Exacto. Tomada aí, rapaces. É un dato no cal estaba pensando, pero bueno, estaba un pouco deixando aí no aire a ver se vos dades conta, pero sí. Pero nos restaurantes... tapado, entonces. Deberíamos levar a máscara ata o momento en que alguén, unha persoa, se hai un camareiro, que sexa, nos sirva a comida e a retire. Vale, como falamos. E a retire da mesa. E agora, precisamente, que falábamos de ir ao baño, un baño público,
sempre coa máscara en calquera momento, aínda que estemos dentro do baño e que estemos sós, sempre te la máscara dentro do baño. Sí. Debedes sempre levar a máscara mentras non esteades nas vosas casas ou no voso coche ou, digamos, nun lugar que sepades que solamente manexades vos, non? E con respecto aos restaurantes, creo que máis ou menos é así. O sea, hoxe en día non se levan as fontes á mesa, vai e lévase o prato. E logo xa cada quen que faga o que queira co seu prato, non? Hai churrasquerías que non son de prato, que son de fonte. Depende, sí, pero están modificando moitas cousas, Positivo sería, non? A priori, non, tú vío. Digo, o que di Yolanda, non? Que vai un pouco máis pensado en ración individual, unha persoa, un prato, porque as fontes son foco de contagio para todos. Xa non se comparten ensaladas, xa non se comparte prácticamente nada. De feito, hasta os cubertos están servindo desechables moitos deles. Que tamén mal feito o de poñer unha fonte para compartir. O sea, fixámoslo todo mal, entón. É dicir, que se agora Marcial collera a fonte para poñer un poquinho de carne, un poquinho de patacas no seu prato, pásalle a Rodrigo para que el se sirva con eses mesmos cubertos desa mesma fonte, eso sería mal. Estaría mal. Debería ser unha única persoa a cal se encargara de servir a todos os comensais e despois retirar os platos da mesa. E eso na casa tamén hai que facelo así? Bueno, que pasa que... Porque senón xa estou pensando no meu cuñado. Claro, aquí a cuestión é que... Sempre temos un cuñado, non? A cuestión é que na casa normalmente ti estás con xente de confianza, xente que ti sabes perfectamente, non? É dicir, non é o mesmo que cando te xuntas nun restaurante ou cando fas unha xuntanza con outros compañeiros que non sabes de onde estiveron o día anterior ou 5 minutos antes, non? É diferente, o control, os niveis de control que podes levar na casa son diferentes que os que podes ter en outros lugares. Entonces, na casa, eu, por exemplo, non levo a máscara na casa, non? Claro, pero sobre todo, fundamentalmente, se somos convivintes, porque despois estamos falando desas reunións familiares nas que estamos con xente máis aló do teu núcleo co que vives habitualmente, non? Que aí é un poquinho a explicación que temos para que a xente non se relaxe precisamente cando non son estes núcleos convivintes, senón que, pois eso, estamos cos avós, estamos cos tíos, con xente coa que non estamos todos os días. Claro, sei que a nosa cultura, eso costa facelo, non? Os italianos tamén lles costa, nos costanos moito. A máis somos moi de tocar, somos moi sobones, moi... pero temos que, ao menos durante un tempo, e non sabemos canto, pero ao menos un ano largo, debemos tratar de, esa cultura, tratar de, cambiarla, ligeramente, esas accións que facemos. Sí, ademais penso que é comprensible por todo o mundo comprende hoxe en día que non lle des un abrazo, unha apreta ou non lle des a man, normalmente acercamos o cóbado e, xa sabemos o que significa. Vale. Eu quedo con dous titulares. Un ano largo, eso é o que nos vai quedar. Un ano largo. Sí, polo menos. Punto segundo, ese agasallo que tes aí á dereita, para quen é, Tubio? Pois este agasallo. Gracias. Ten que ver cos 500 ovos que tes aquí? Non teño nin idea do agasallo. Non. Aí hai un agasallo e cuidado, porque aí debaixo hai algo co que despois tamén faremos un exemplo de algo moi importante. Vale, pois imos ver en 2 minutiños para que son estes 540 ovos, correcto? Para que ese agasallo, pero antes temos unha consulta para ti, profesor Tubio, que nos chega dende Meaño, xa nos escoita Lola. Que tal, Lola? Moi boas. Moi boas. Que tal? Que lle querías preguntar ao profesor Tubio? Pois queríalle preguntar que eu nunca me vacunei o sea, nunca puxen a vacuna da gripe. Pero, o sea, nunca tuve gripe, nunca puxen a vacuna porque nunca me fixo falta. Sempre me encontrei ben. Entonces, ahora este ano teño unha dúda de con isto do COVID si tería que poñer, non tería que poñer. O sea, non teño ganas de poñela porque eu, se lle digo, nunca tuve unha gripe. Bueno, que idade ten usted? Teño 73 anos, vou facer 74. Bueno, pois usted está dentro das persoas que representan un grupo de risco para a COVID-19. Debería vacinarse frente ao virus da gripe porque se sabe que a xente que padece ao mesmo tempo, isto é un estudo que se fixo en Inglaterra e que se publicou hai unhas semanas, sábese que a xente que padece ao mesmo tempo o virus da gripe e o virus da COVID-19 ten o doble de risco, a probabilidade de falecer como consecuencia da infección por estes virus duplícase. Entón, é importante que xente como usted, que representa grupo de risco pola idade que ten, pois se vacine frente ao virus da gripe. Eu penso que é altamente recomendable que usted o faga. Bueno, xa mirarei logo, a ver.
Teño que dicir de todas maneiras, isto ten que quedar claro, que eu non son médico, É dicir, eu fago unha serie de recomendacións, que penso que son aceitadas polo que o Ministerio de Sanidade comunica, polo que os meus colegas tamén me din e polo que eu leo e aprendo. Pero eu non son médico, eu non son ninguén para dar ninguna receita. Eres o noso profesor de cabeceira favorito, Tubío. Galicia, nos seguimos. A miña opinión, non? Eres a nosa luz. Lola, moitísimas gracias por ver o que anda aí. Gracias por chamar. Gracias a vos. Mírevos todos os días, Bueno, pues moitas gracias, moi amable. Moi amable, un piquiño grande. Chao, Lola. Notase que tes bo gusto, Lola. Graciñas. Que Deus se conserve o gusto, que non é malo o que tes. Esperemos que sí. Non sei se durarán tanto máis estes ovos, Non, os ovos deixados aí que están perfectamente de momento. Outra dúbida que temos, Tubío, profesor Tubío, que pasa se de repente, agora, obviamente, o que hai nestas fontes é, digamos, de individual, é dicir, eu podo coller o peixe e poñelo no meu prato. Pero que pasaría se fora, por exemplo, unha ensalada ou algo que a xente pincha directamente cos seus cubertos? Eso non, eso é unha cousa que ademais eu nunca comprendín, é dicir, xa non agora coa Covid-19, que é unha cousa que a mí nunca me gustou xa no pasado, porque calquera virus, calquera bacteria, calquera cousa que un teña pode transmitilo a ensaladeira e dai calquera se pode contaxiar, non? É dicir, ese tipo de... Porque eu vexo que a xente, mantén as distancias, fai todo correctamente, pero despois traen unha sobremesa e todos co diferente culler no mesmo prato, comendo postre para compartir. Claro, eso non ten xeito. O exemplo da ensalada de Gaspeñerín, para min é perfecto, porque, por exemplo, no meu caso, non sei no voso, a min non me sabe igual a ensalada no plato que se a pico. A min gustame picada. Eu son de picala tamén, claro. Ti, Yolanda, ti, Marcial, vos sodes de picar a ensalada ou de botada? Eu son máis ben de botala, precisamente polo que di o profesor Tubío. Porque isto non sería unha cousa que tivera que ser xa de agora coa COVID, senón que isto era unha cousa hai que cambiar os hábitos. Hai que ir cambiando esas cousas. Isto en algúns países europeos non se fai, solamente facemos nos países mediterráneos. Acabouse moda ensalada, acabouse de picar o polvo, acabouse todo, isto acabouse. Menos mal que temos esa agasallo. Temos máis cousas que se acabaron, O que máis se acabou? Cuidado, eu voulle pedir ao profesor Tubío que abra eso que ten aí á súa esquerda, porque ti, profesor, non o sabes, pero hoxe é o teu aniversario. O meu aniversario? Sí, ti non o sabes, pero hoxe é. Temos unha torta con veliñas, como non sabíamos a idade exacta, pois puxemos así aproximadas, vale? Sí. Que ocorre agora nun aniversario cando hai unhas velas diante dunha torta? Pois... Se o de ensalada che parecía mal, isto de soplar ya a torta xa non che digo nada. Pasa con soplar as candelas. Nada de soplar, non. Non se pode. Non, absolutamente prohibido. Isto era como da ensalada, antes tampouco, non? Claro. Pois, non sei, podemos intentar apagala coa man? Ou coa bocina. Tal vez coa bocina. Sí, é dicir, non se pode soplar as velas. Isto son costumes que son moi bonitos, están moi ben, pero a lo menos durante este tempo non se deben facer, ¿no? Porque non sei se vos dades de conta, pero soprar estamos sin querer cuspindo sobre os aerosois ou incluso as gotículas das que falei antes, ¿no? Que van a ir a parar o prato e despois todos os que vamos a compartir a tarta nos vamos a contaxiar seguramente ou infectar, ¿no? E como estás de aniversario, teremos un regalo como que tes aí, pareceche mal abrilo e mellor damoscho desinfectado en xel. Claro, que ocorre? Se nos traemos un agasallo, damoslo a persoa homenaxeada, que pasa con eso de tocar os paquetes, de pasarlle a outra persoa? Bueno, hai cuestións que non se poden evitar, non é? Mais cando un agasallo tan bonito como este. Eu poría de lado, pois... Pero ainda non o abriches, non sabes se bonito ou non. Non, abras, porque me parece bonito. É importante. Eu tería un bo tarro de ese diodro alcohólico de al lado e cando vira que fora necesario empregarío para simplemente limpar as mans, ¿no? É dicir, que no caso do agasallo pódese, pero sí que é verdade que xestos tan comuns como pode ser soplar as velas nun aniversario... Isto é o máis grave, Eso é moito máis grave. Sí. E queremos precisamente simplificar ese tipo de cousas porque, aínda que as cousas moitas veces fanse ben, despois cometemos erros polo común, non? Pois porque a ninguén lle parece que poida ser perigoso ese xesto tan habitual. Entón, pois para que quede claro que, obviamente, neste caso, nun aniversario soplar é perigoso porque aí podemos estar contaxiando o resto da xente. Aclarado queda. Oye, puxamos 10 euros cada un para dentro do agasallo e o da torta. Gustouche o... Digo, porque costounos aquí 40 pavos. Claro, non sei o que hai aquí dentro, pero... Non, é que a ver, tú tamén nos daches un agasallo que igual che costou máis pasta que a noso todo isto, que son estos ovos. E creo que xa é o momento de que non lo digas porque eu non aguanto máis. Quero saber para que son estes ovos. Bueno, pois isto...
A mí non me costou ni un euro isto, tamén hai que dicir. Onde consigue os ovos tan baratos? Bueno, isto... Son da casa, non terás tantas galiñas. Isto foi a través dun amigo que ten unha empresa productora distribuidora de ovos. Di a marca, aproveita. Bueno, a marca esta daqui. Vale, ben feito. Non se viu ni imaxe, pero igual. Isto é para explicarvos, a min os ovos son unhas estructuras que me fascinan, parecenme increíbles, por moitos motivos. Teremos máis experimentos con ovos ao longo do que nos queda de programas, non? Pero unha das, a pesar de parecer pois tan febles, tan doados de romper, vos se colledes un ovo e o apretedes en este sentido, o ovo vai a romper, non? Pero intentade, a ver, sei que me vou saltar un poquinho as medidas de seguridade. Toma, colle, por favor. Shell. Shell, temos aquí o Shell. Vámonos contrapesar como poidamos. Pero intentade romper un ovo, collendo de punta a punta. Pero se acaba, aí vai. E quen come agora? Botei alcohol no... Intentar romper un ovo de punta a punta. Que sobra que falte. O ovo non vai a romper. Apriétalle aí, Marcial. Intentade todo o que podades. Non vai a romper. Imposible de romper. Intentade. Igual é mellor que collas así, porque según como collas... E fixe unha cachorra. Non rompe, de acordo? Así. Non rompe, é unha estrutura moi forte. Isto sírveme ademais para ilustrar por que, por exemplo, as pontes romanas, estas pontes que, sabedes, non? Por que resistían, ou incluso por que as bóvedas das catedrais poden resistir o peso que soportan, non? Isto é debido ao ángulo, non? Fixadevos, se colledes así o ovo, o ángulo do ovo é un ángulo moi aberto, entón, se apertades aquí, isto vai a romper. Isto pasaría tamén nunha bóveda dunha catedral. Canto máis amplo sea o arco, máis débil vai a ser. E tamén nunha ponte. Pero que pasa cando pechades o ángulo? Cando pechades o ángulo vai ser moito máis difícil de romper, non? Bueno, pois o ovo é unha estrutura fascinante. Este ovo pode soportar máis de 15 kilos de peso. Cada ovo 15 kilos. Entón, imaginadevos todos os ovos que hai aí postos. Que eran 546 quero recordar. Eu propoñovos o seguinte, propoñovos que nos subamos todos. Como todos? Todos, a esos ovos? A ver, multiplica 540 por 16. Eu que ia facer no teléfono, mira, a ver. 15 kilos por ovo. 540 por 15, estamos falando de 8.100 kilos. Bueno, eso non o pesamos entre todos, ni de broma. Esta superficie de ovos pode prácticamente aguantar unha tonelada de peso. O que imos a facer é poñer un panel que temos por aí en riba. Vale, me levantarei, compañeiros. E que pomos a máscara, entón? Hai que poñer a máscara. Sí, vamos a poñer a máscara, vale, porque imos a romper co distanciamento... A ver, axudo cheu, como vai a vaina? A ver, ou axudo sin titubío, que sabes como vai a vaina esta. Bueno, esperemos que están ben colocados os ovos, porque... Porque sempre... Cada un coloca os seus ovos, tubío. Neste programa, quen trae os ovos, coloca-os. Foi así toda a vida. Así. E iso vai poder con todos nós, cos cinco. E queres que nos poñamos aquí? Ese é o plan. Entón, eu propoñovos que nos subamos todos aquí. Pensamos que pasa. Eu non dou un pode peso ser por todo isto, fatal. Bueno, teño que decir que vamos a intentar que non rompa ningún ovo, de acordo? Porque os ovos que todavía son comestibles, imos a cederlos á cociña económica de Santiago de Compostela, de acordo? Mira que ben. E aquí non se tira nada, nunca se tira nada. Por suposto. Pisademe ver que está isto ben, bueno, máis ou menos está. Ti calculalle ben que apena que imos subir un a un, despaciño, por favor. Ti dirás. As mulleres primeiro. Yolanda, por favor. Hai algún xeito de subir... E con tacós, non... Casi sacos tacóns. Casi sacas tacón, sí. Vale. Porque así vas a facer menos presión tamén no sitio. Mais repartida. Así. No, tranquila. Despacito, despacio. Dalle. Algún vai a romper, mete outro, aí. Pon os dous, veña. Aí. De acordo? Algún vai a romper sempre porque... Quedo aquí ou me movo? Os ovos... Quédate. Non pasa mellor quedarse quietos, non? Os ovos hai que ter moito cuidado porque non todos teñen a mesma altura, de acordo? Entón, ti vas a escoitar que algún escacha, pero non van a escachar todos, ni moito menos. Vale. Anímaste. Veña. Inma, cuidado onde pisas, porque os ovos comezan aí. Tens que poñer un poquinho pegadiño. Mellor aquí, non? Aí, despacio, veña. Vale. Bueno, algún vai rompendo. Que, anímaste? Aí. Sí. Non íbamos a caber todos, penso que se van a quedar con tres máis. Aí, así como intercalados, non? Mellor. Cerca de Yolanda. Veña, bueno, ese pisaches mal, Algún, sí, pero romperían dos como moito. Subirei eu tamén. Así, sí, Marcial que se poñe... Mira, ponte ti para atrás a Marcial aí, se queres. A ver, imos a poñer... Pero tamén aquí pode ir alguén, non?
Bueno, eso se romperon. Algún rompeu. Marcial, me parece a mí que non vas a subir, porque hai algúns que se romperon. Case mellor imos deixar algúns para a cociña económica. Imos deixar para a cociña económica. Non é mala idea, non é mala idea. Eu non me estou movendo para que non rompa ningún, Bueno, aquí nos quedamos, agora o programa acabas así. Algún rompeu, sí. Di o que queiras, non podemos movernos, non dicir nada máis. Sabedes unha cousa? Dime. Case mellor imos facer un pequeno alto e logo seguimos. E logo vimos os resultados. Imos facer un pequeno alto para a publicidade, pero a volta xa anunciamos que imos falar co historiador Juan Antonio Granados, que é experto en Borbóns. Xa lle preguntamos ao principio do programa, non? Con el estamos de contadiño, será exactamente en cantos? En 2 minutos. Bueno, en 2 minutos, un ir a volver.